Imos coa información deportiva. A cuarta xornada da primeira Futgal traerá novos retos para os equipos da comarca. O Unión recibe ao Marcón, o Abanqueiro ao Cuntis e o Valiño viaxa ata o Grove para medirse ao Amanecer. No grupo 2, a Esteirana visita o Calo. Achégase a fin de semana o que é sinónimo de fútbol. A primeira Futgal disputa a cuarta xornada de competición na que os conxuntos do Barbanza queren sumar o máximo número de puntos posible para dar un paso máis cara aos seus obxectivos. O Unión afronta esta xornada no cuarto lugar da táboa no grupo 5 e aspira a meterse en postos de promoción. Para conseguilo primeiro deberá gañar o seu encontro e esperar a que pinchen os seus rivais. Os dasados xogan na casa e reciben o Marcón Atlético, un 10º clasificado. O conxunto local chega a este duelo en boa dinámica, xa que ven de gañar por 0-2 ao Cuntis e ten un balance de 2 triunfos e un empate nesta estrea ligueira. O seu rival, o Marcón, caeu na derradeira xornada ante o Cordeiro e está a ter un inicio irregular, xa que gañou no partido inaugural e acumula 2 derrotas. O domingo ás 6 da tarde o esférico rodará no Municipal de Vilas neste duelo entre Unión e Marcón. O Abanqueiro contará tamén co apoio da súa afección, xa que se enfrontou ao Atlético Cuntis en Vista Alegre. Os boirenses, sextos, perderon a pasada fin de semana o seu primeiro encontro da temporada, logo de firmar 2 vitorias nas 2 primeiras xornadas. No último partido, o San Martín impuxo a súa lei para gañar pola mínima e o Abanqueiro quere volver a puntuar esta fin de semana. Nesta ocasión recibe o 7º clasificado, que está nunha situación moi similar. O Cuntis caeu ante Unión despois de vencer nos 2 primeiros encontros. Este sábado, ás 6 da tarde, está en xogo o 6º lugar do grupo 5 no duelo entre Abanqueiro e Cuntis. E o Valiño quere abrir o casilleiro de puntos nesta cuarta xornada. Os de Cabo de Cruz non puntuaron no que vai de campaña logo de caer nos 3 encontros disputados ata o momento e quere abandonar o farolillo vermello na casa do Amanecer. Os do Grove son 14º e encadean 2 empates seguidos, o último no seu enfrontamento co Flavia. Amanecer e Valiño verán esas caras o domingo en Lampáns cun obxectivo claro, facerse cos 3 puntos. O choque arrancará ás 5:30 da tarde. Mentres que no grupo 2 a Esteirana quere sair do descenso e para conseguilo deberá impoñerse ao Calo. Será unha tarefa complicada xa que os muradáns visitan o feudo do mellor equipo da categoría e o único que leva pleno de triunfos. Afrontan esta saída con gañas de deixar atrás a mala xeira de resultados, xa que encadean 2 derrotas seguidas. O domingo ás 5 da tarde, Calo e Esteirana verán as caras sobre o verde do Municipal de Rebordelo.